Imos comezar cunha imaxe moi característica dos bautismos, aparte de que vai no impreso con que se cubre un bautismo, pero cando o Señor nos bautiza, de alguna forma imprímenos como a un selo na nosa alma, que significa, por un lado, propiedade, pero por outro lado tamén significa a imaxe do mellor home e da mellor muller que el coñece, que é de Xesucristo, e imprímenola dentro, para que nós teñamos ese obxectivo e ademais esa forza, porque non só é unha meta, tamén é o motor que nos pode mover a nós a conseguir de cada un de nós mesmos o mellor home e a muller posible mellores conforme o plan do noso Señor. Isto é, de alguna maneira, o que as lecturas traslucen cando o Señor, con toda humildade, vai para o río Xordán e recibe tamén el a auga. Que necesidade tiña el de bautizarse? Ningunha, pero de alguna forma está como santificando todas aquelas realidades que hai no mundo. De alguna forma a min gústame este día, saben por qué? Porque o Señor non ten que tirar á papelera aquilo que fixo no primeiro momento da creación. Por un lado, se reflexionamos, podemos decir, caramba, pero o Señor escóllenos, o Señor ponlle todo o que ten Adán e Eva, o Señor está nos chamando todos os días, bautízanos, danos a súa gracia, e nós aínda non demos coa tecla apropiada para sacar este mundo adiante con todas as consecuencias boas. Pero non importa, porque o Señor quere seguir poñendo esa confianza en cada un de nós. E iso é o que lle temos que agradecer e poñernos esa característica de que, aunque o Señor explica a humanidade dicíndolle, oye, Xesús é o meu preferido, pero tamén ese título nos ven a nós, somos os preferidos, co cual tamén nós podemos sacar tamén ese orgullo bo de levar adiante esta tarefa, e é para todos, e iso non lo di a lectura dos feitos dos apóstoles. Non fai distinción o Señor, non é se é desta religión, se é deste país, se é desta creencia, desta opinión, non, é para todos a salvación. Todos os credos, todas as opcións, todas as mentalidades poden recibir esta gracia do noso Señor. E o Señor quiso convertir todas as cousas en divinización. Eu creo que de alguna maneira o noso bautismo que permite eso, ser moi normales, pero ser divinos ao mesmo tempo. Poñer esa gotiña de auga que se converte en gracia en todo aquilo que toquemos. Un cristián non traballa como calquera. Un cristián, por decirlo así, non se reúne na familia como calquera. Un cristián, pois non descansa como calquera. Por qué? Porque somos os fillos de Deus. E ese pai bo fai que nós con el teñamos unha relación moi especial. Fíxense, e sempre o decimos cando chegan estas datas, o bautismo non pode ser un mero feito social, como aquel señor que estaba nunha reunión, nunha especie de tal, e de repente se levanta, ve que se están acabando as bebidas e todo ali, e de repente, bueno, vamos a ver, fáganme un favor, póñanse aquí, por favor, a este lado, os amigos e as amigas do noivo, e aquí deste outro lado, os amigos e as amigas da noiva. Un momentito, empeza todo o mundo a colocarse, Bueno, pois ahora que están así, fagan o favor, todos pa fora, que isto non é unha boda, que é un bautizo, fora de aquí. De alguna forma acabamos de convertir en algo social tamén nós as cousas sacramentales que recibimos, e non só son eso, son a canle pola que Deus, noso Señor, quere transmitirnos a súa vida, e nós temos tamén a tarefa de levala adiante, porque deso depende que as semillas que se esparzan no mundo do amor de Deus prendan. Deixolles un pequeno recado se queren para traballar esta semana, o silencio. Nós non calamos a boca cando vimos unha celebración ou rezamos por calar, é porque lle damos a primacía o noso Señor que está vivo no medio de nós, e queremos estar moi a gusto con el, e queremos que el tamén o estea con nós.